Saudos, benvidos. Hoxe falamos de arte, falamos de un mundo por pensar, e detrás dese mundo por pensar está Alba Fernández. Benvida, Alba. Moitísimas gracias. Encantada de estar aquí. Inauguras exposición, unha exposición na que se mantén eses trazados que coñecemos de Alba, pero no que empezamos a ver pezas que ata agora non víamos, que eran composicións, pequenas esculturas. Que nos atopamos aí dentro? Bueno, pois sí, é verdade que hai esta miña esencia dende o principio da miña trayectoria, pero vese unha evolución, e esa evolución quizáis é unha necesidade de expresarme, non? E para expresarme ao final utilizas as ferramentas que máis te axudan o definitivo e o máis importante que é expresar esas emocións ou esos sentimentos ou esas inquedanzas, non? Na exposición poderedes, a xente que se achegue poderá ver e atopar sobre todo ilustración, pezas de ilustración, de collage, pezas visuais sobre formato de papel. Hai varios formatos, hai formatos máis de tamaño máis grande e outros máis pequenos, pero tamén hai algunha pequena escultura en cerámica, en barro cocido e tamén algunha escultura en unha masa de arxila que non é cocida, que é secado ao aire. Había esa necesidade de saltar de unha disciplina a outra? Sí, totalmente. Eu creo que esa necesidade venme a min quizáis polo feito de que son arquitecta e noto como, de alguna maneira, incluso no propio papel, cando empecé facendo debuxos ou pintura, pero enseguida fume dando conta que necesitaba como saírme do papel, e no propio papel hai casi como un carácter, un desexo de achegamento á escultura, non? A xogar co tema das luces e as sombras, as luces, a luz é tamén un elemento casi como unha ferramenta máis de debuxo con esas sombras que se crean, e para iso necesito afastarme do papel, non? Afastándome, ao final esos pequenos volumes ou formas acabaron desprendéndose do propio papel e acabaron configurando unha chega ao mundo da escultura e tamén un pouco o mundo quizáis da posta en escena ou sin ser instalación, pero incluso chega a aproximarse no espacio. O nome da exposición fálanos da importancia de sentarse a reflexionar, de camiñar despacio, porque é unha exposición que hai que ver moi despacio, nun momento no que certamente está todo como moi negro, como que nos rodea un pesimismo terrible, e un sale da exposición como agarimado, con esa sensación de decir, bueno, non todo é tan negro. Sí, creo que os seres humanos necesitamos da esperanza, é un elemento moi básico para subsistir. É certo que estamos nun momento devastador, moi escuro, no que, bueno, acosanos os fascismos, acosanos as violencias, a violencia contra o prazer de ser e de vivir. Temos un xenocidio en curso, en fin, hai un montón de violencias que ademais as guerras que van en escalada e cada vez va a peor. E claro, outro día escoitei o futuro xa non parece unha promesa, non? Que parece que sempre tiñamos como esa esperanza de futuro, de que as cousas melloren, e como a historia cíclica e vamos para alante e despois para atrás, pois o futuro non parece unha promesa. Bueno, eu fago unha aposta pola necesidade de creer na esperanza, pero non dunha forma utópica ou romántica ou inxenua, senón precisamente como un posicionamento de persistencia, non? Sin a esperanza
bueno, é moi fácil caer na desesperanza e a desesperanza lévanos á inactividade, a non loitar por mellorar as cousas e creo que precisamente as estructuras de poder o que máis lle ven a rédito é precisamente o noso pensar, bueno, pois non é posible facer nada. Entón, eu fago un convite a non perder a esperanza, pero para seguir loitando, para seguir crendo na posibilidade de que un mundo mellor é posible. É tamén como unha invitación a pensar entre todas as persoas xuntas, a pensar de que maneira, que camiños podemos trazar para que ese mundo sexa mellor, e quizáis hai unha base de que quizáis a importancia da imaginación e da creatividade e de pensar en colectividade. Creo que é moi importante precisamente esa imaginación para trazar outros mundos posibles. Nos teus trazos respírase moitísima inocencia, que non inxenuidade. Esa inocencia tamén é a que nos convida a pensar en que outro mundo é posible, non? Que o mundo que ten que vir non pode ir do mesmo xeito que vai no que estamos agora. Claro, claro. Sí, eu creo que en toda a miña trayectoria hai sempre como un fío que me une a miña infancia e creo que nas persoas en xeral, en casi todas, bueno, en todas, estamos unidas por ese fío ás nosas infancias, tanto nas cousas malas como nas boas, tanto nos nosos traumas como nos nosos soños, nos nosos anhelos. Esa infancia é a que nos conforma e a que sempre ven con nós. Creo que é moi importante recuperala tamén de alguna forma. Sí, creo que os anhelos máis profundos quizás se forxen na infancia. Tan importante como son as obras que están expostas, a luz que reciben, que nas visita, é o mesmo espazo no que están as obras. Tivemos a sorte, recordábamos antes de empezar a entrevista que xa hai 3 anos, que parece que foi onte, que no Casco Vello, un sitio que está abandonado e degradado ao máximo, Xosé Vilamoure e Marita Carmona decidiron apostar por unha galería de arte, na que agora respiramos a maioría cada vez que nos atopamos aí, non? Sí, emociónome cando dis, porque sí, efectivamente, foron 2 persoas moi valentes, eles son galeristas, pero tamén uns artistas maravillosos, xa nin que decir persoalmente, pero sí que é verdade que cando inaugurou a súa sala, o seu proxecto, a súa galería de arte, estábamos todos os presentes ali cunha que diste, cun soplo de oxíxeno, de respirar, de alegría e tamén de esperanza. Son estas cousas que nos fan sosternos. Estou tremendísimamente agradecida a eles dous por acollerme no seu proxecto e poder participar un pouco deso. Sí, ao final forma parte dun proxecto común. Sí, totalmente, sí. En que momento te atopas agora mesmo? En que momento me atopo agora mesmo? Pois, eu creo que non é que me atope nun momento concreto, eu creo que vou seguindo como pasos dunha evolución, non? É verdade, o que antes te falaba un pouco creo que dos meus inicios, ese tipo de evolución, pero tamén a nivel conceptual, creo que hai inquedanzas que reflicto nos meus traballos actuais e que ao visualizar os traballos antigos, os do inicio, de repente doume conta que
esas mismas inquedanzas ou eses mismos temas estaban tamén presentes nos anteriores traballos, aínda que non nos soubera, non fose tan consciente, non? E no momento actual, bueno, pois sigo facendo estes proxectos artísticos máis persoais, hai un pulso interior de honestidade, de intentar facer no meu camiño, no mundo das artes, pois un traballo pois moi fiel ás miñas teimas, non? E creo que a honestidade é o máis importante. Pero tamén, bueno, pois, fago este tipo de traballo que son máis íntimos e máis persoais, son os que amoso nas exposicións, tanto exposicións individuais como esta, como en exposicións colectivas, pero logo tamén fago traballos de, pois, por exemplo, de ilustración de prensa, ilustración editorial. Na prensa, por exemplo, colaboro todos os domingos cos artigos de Jaime Noguerol, que son uns artigos literarios moi especiais, e salen todos os domingos, non? Ilustro as súas palabras, os seus textos, e fago tamén, bueno, pois, outro tipo de traballos, máis de carácter de diseño corporativo, imaxe discográfica, cartelería cultural, un pouquiño de todo. Un placer, Alba, falar contigo, un placer visitar esa exposición que lle recomendo. Ata cando podemos vela? Podemos vela ata o 2 de maio. Eu, bueno, evidentemente convido a todo o mundo, a todas as persoas a que visiten, pero se non fose así, dende logo tamén recomendo visitar a Galería do Dada, se non neste momento noutro, porque está chea de actividades, non só arte visual, senón tamén incluso performance, hai coloquios, hai presentacións de libros, están facendo un pulso por manter unha actividade cultural moi interesante. Que agradecemos todos. Sí. Un placer, Alba. Moitísimas gracias a ti, Laura. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.